Hola, son Alba, do equipo Exescape de Material Minds Lab, e agradezo moito a túa participación. No equipo Exescape estamos a estudar como vemos, e para iso deseñamos algúns experimentos que utilizan dispositivos de seguimento ocular ou máquinas que detectan o que miramos. Dependendo do experimento, usaremos un ou máis dispositivos. Agora explicamos che cales usaremos neste experimento e que podes esperar de cada un deles. De seguido, un membro do equipo Xscape tomaráche uns datos e pedirache que fagas un par de exercicios para identificar cal é o teu ollo dominante. Despois, entrarás á sala de experimentación, tomarás asento e verás unha pantalla con marcas nas esquinas. Unha vez ali, un membro do equipo Xscape mostrarache como colocar a cabeza e darache máis instruccións para comenzar o proceso experimental. Neste experimento, utilizaremos un dispositivo de seguimento ocular denominado iLink, que funciona con infravermellos. Este dispositivo ten unha cámara que tomará un vídeo dos teus ollos. Para usar este dispositivo é necesario apoiar a cabeza nun soporte. Un membro do equipo Xscape dirache como apoiar a cabeza e darache máis instruccións para iniciar o proceso experimental. Unha vez finalizado, un membro entrará na cabina e darache instruccións de como separarte do soporte. Neste experimento utilizaremos un dispositivo de seguimento ocular denominado Pupil Labs consisten nunhas gafas que graban un vídeo de cada un dos teus ollos e tamén fan un vídeo do que observas. Un membro do equipo Xscape enseñaráxe como colocar as gafas e as axustarás segundo sexe necesario. Unha vez que estén axustadas, recibirás instruccións para iniciar o proceso experimental. Un membro do equipo pedirá que retires as gafas unha vez que teña finalizado o experimento. Neste experimento utilizaremos unha pulseira chamada Emotivit para medir os signos vitais, como o pulso, o ritmo cardíaco e a temperatura corporal. Un membro do equipo Xscape colocará a pulseira no teu brazo ou dedo e asegurarase de que estés cómodo e que non aperte. Recibirás a continuación as instruccións para comenzar o experimento. Unha vez finalizado, o operador quitará a pulseira do brazo ou dedo. ¿Para qué este experimento? El objetivo de este proyecto es comprobar si los objetos materiales que creamos los seres humanos a lo largo de la historia reflejan o provocan cambios cognitivos. Y para eso utilizamos metodologías del ámbito de la psicología y de la neurociencia. ¿Qué pasará después con mis datos? ¿Están protegidos mis datos? Los teus datos de contacto permanecerán separados de los teus datos médicos y e sociodemográficos y e de aquellos que resulten de los experimentos. Estes últimos serán relevantes para publicaciones científicas y e de divulgación, pero en ningún momento podrán identificarse individuos en concreto. ¡Importante! Si en cualquier momento quieres retirarte del experimento, puedes informar a cualquier miembro del equipo Exescape. Isto significa que, se tempo despois queres que xa non se utilicen os teus datos, tamén podes solicitar que se anule o teu consentimento ao uso de datos e estes xa non se utilizarán para o resto do experimento. Pode facerme dano algún dos dispositivos? Ningún dos dispositivos pode xerar danos físicos ou cognitivos. Estes dispositivos son principalmente diseñados para recibir información específica que de outra forma non se podría obter, pero non son xeradores de estímulos que poidan alterar o teu corpo de ninguna maneira. Tampouco teñen a capacidade de ler os teus pensamentos ou emocións, nin a capacidade de danar a túa vista, cerebro ou calquer parte do teu corpo. Podense facer diagnósticos a partir da información que se use? No es posible hacer diagnósticos médicos con información que estamos obteniendo de los experimentos. Si te alguna inquietud de cómo algún diagnóstico previo podría intervir en no el experimento o no te bienestar, por favor, fallo saber a los miembros de tu equipo antes de iniciar el experimento. ¿Cuánto tiempo durará el experimento? La duración del experimento dependerá de los dispositivos que se utilicen. Algunos pueden durar entre 10 y 15 minutos y e otros pueden ser más longos. Pregunta yo operador de equipo X-Escape Canto durará o experimento do día de hoxe para que poidas facerte unha idea e planificar o teu tempo? Recorda que tes o consentimento informado con toda a información relacionada co proxecto e o experimento ao detalle. Ademais, ainda que agradecemos moito a túa participación neste experimento, recorda que podes revocar o teu consentimento e deixar de participar en calquer momento. Se este for a caso, por favor, contacta co equipo e eles explicaránche como facelo. O equipo Xscape agradecexe moito o teu tempo. Estamos moi contentos de que estés aquí connosco. Por favor, non quedes con ninguna dúbida e moitas grazas.